A partir deste xoves día 1 de decembro, o Fab Lab da Casa da Mocidade da Pobra contará cun servizo de asistencia técnica. Aqueles mozos, e non tan mozos que o desexen, poderán achegarse ata este taller equipado con impresoras 3D, láser, fresadoras e demais equipamento tecnolóxico de vanguarda. Terán a oportunidade de aprender o seu funcionamento e mesmo utilizalo axudados por un asistente. E o Fab Lab, que podíamos denominarlle para entendernos mellor de forma coloquial, pois o taller que temos que, como vedes, pois ten impresoras 3D, pois ten outra serie de ferramentas que se poden utilizar para a creatividade, para a creación de novos produtos, e está aberto un pouco, como decía José, para que a xente practique e sepa utilizalo, buscando unha formación que pode ser a nivel profesional ou buscando pois simplemente creatividade, ocio, desenvolvemento cultural e todo o que eso conleva. Permanecerá aberto os xoves de 4:30 a 8:30 e os sábados pola mañá de 10 a 2. Ademais dos proxectos privados, promoveránse iniciativas comúns encamiñadas á formación. Este apoio técnico comeza o día 1 de decembro, este xoves, e o horario é de 4:30 a 8:30 e os sábados de 10 a 2. En todo este tempo non fai falta inscribirse, vai ver que unha persoa e solamente fai falta que vir. Se tes unha idea, traela, e se non, teremos aquí unha idea conxunta para facer. O obxectivo do Concello é dinamizar este espazo que botaba a andar xa hai varios anos, pero que viu interrompida a súa actividade por mor da pandemia.